eu iba de moi boa gana a ela, moi contenta, e meus padres non me sacaban nada da escuela, que outros quitábanos para traballar, a mí non me quitaban nada, eu iba á escuela sempre. Viña cada ano, viña a súa maestra, había de pequenos e de pequenas. O maestro era fijo, pero a maestra viña cada ano súa. E, bueno, eu estudiaba e ás veces quedábame do recreo a estudiar. E dicíalle a maestra ao maestro, mira, esta niña moito estudia. Bueno, era así. E na casa lía e reñíame meu padre que parase de ler para comer. Eu gostaba moito ler e agora, sin embargo, non leio nada, non me anima nada a ler. Porque tampouco vexo ben. E había mesas e pupitres, igual que máis ou menos como as de agora. Cando o pasábamos ben era cando faltaba a maestra, porque había, debaixo da escola das pequenas, había unha taberna. E iban o maestro e a maestra, iban ali cando estábamos a recreo, iban tomar. E cando faltaba a maestra, facíanos a escola un maestro, collíamos na dos pequenos todos. E depois ele marchaba para a taberna, e despois facían o do demo, os pequenos saltaban por riba das mesas, vertían a tinta dos tinteiros toda, e formábase un laberinto de diario, cando volvía o maestro, non sabía a quen castigar, porque como estábamos todos.